A campaña Sempre Avilés da Marea Cidadá de Noia, de homenaxe ao escritor local Antón Avilés de Taramancos, iniciouse xa a primeiros de marzo, coa distribución polos comercios da localidade de cartéis con fotografías e poemas do autor. Aínda así, a maior parte das actividades coas que queren reivindicar a figura de Avilés, cando se cumpren 25 anos do seu pasamento, desenvolveránse esta fin de semana. O venres 24 organizamos un acto máis académico, máis institucional, se se quere, aínda que desde a perspectiva da Marea, no que se darán cita 4 ponentes para analizar a figura de Antón como persoa, figura clave na vila de Noia, Antón como poeta e prosista, e Antón como político. Os convidados serán Pilar Sampedro, que falará de Avilés como persoa, como escritor falaránnos David Pérez e Ismael Ramos, así tamén engarzamos coas novas xeracións que representa este poeta, e por último, como político, contaremos coa presenza de Xosé Manuel Beiras para falarnos do Antón concelleiro, non? O día 25 organizamos unha andaina polos roteiros de Avilés, que nos levará hasta a súa vila, hasta a súa aldea natal en Taramancos, e posteriormente faremos unha ofrenda floral no cemiterio de Boa, onde está soterrado. E para rematar, a xente que participe nesa andaina e outros que sin participar nela lles apeteza, celebraremos un xantar de confraternidade na praia de Testal.